O PP renova 4 caras dentro do seu grupo provincial. A formación anunciou hoxe que realizará os relevos pactados ao inicio do mandato. E que sigan mantendo moi alto o nivel de traballo do grupo provincial, que sigan tendo moi claro que son o grupo maioritario, e isto que estar na oposición, pero son o grupo maioritario, e que dende este traballo incansable. Entre os deputados que deixarán os seus postos están a actual voceira do PP, Nidia Arévalo, e a alcaldesa de Moraña, Luisa Piñeiro. Tamén marchan os exalcaldes de Ponteareas e Cangas, Julio Alén e Enrique Sotelo. O voceiro do PP en Salceda de Casela, Santiago Rodríguez. O alcalde da Lama, Jorge Canda. A concelleira do PP en Ponteareas, Belén Villar. E o exalcalde de Moaña, José Fervenza, serán os seus substitutos. En outros partidos que os teñan acostumbrados ás loitas internas, aos cálculos de poder, as posturas personalistas, isto non sería posible, ou se fose posible sería despois dun gran ruido interno e externo. Eu estou orgulloso de que o meu partido se centre no que se ten que centrar. Rueda destacou especialmente o papel de Nidia Arévalo como voceira. Tras a súa marcha manterase Ángel Moldes, que non abandonará o seu escano ao estar o voceiro en Pontevedra, Jacobo Moreira, no Parlamento galego. Que nos entregamos a unha causa que era facer de voceiros de moitísimos colectivos, de moitísimas persoas, de moitísimos alcaldes, de moitísimos portavoces, concelleiros e concelleiras que veían unha injusticia diaria na toma de decisións e na forma de gobernar da actual presidenta da Deputación. Rueda agarda que os cambios poidan realizarse durante os 2 plenos que se celebrarán no mes de setembro.